Bueno, hoxe teño unha entrevista moi especial. Hoxe ven a cantar claro Eva Patiño! Bueno, a ver, para a xente que non che conozca, hai que explicar un pouco a que te dedicas ti e a que faz. Eu teño aquí unhas anotacións, e ti tesme que guiar así un pouco. Ti traballastes en SEO, non? En SEO. Ou como SEO, non sei como se di. Feo. O posicionamento de webs. Traballei neso. Traballastes deso. Colaborastes no canal da Alobeira Today. Colaborastes pasado, entendo. Sí, eso xa. Eso é pasado. Tes un canal de YouTube, Twitch, o sea, que estás aí metida nas redes sociales a tope, non? Sí. Pero contanos, que esta é a pregunta que lle fago a todo mundo, ti de quen ves sendo? Esta pregunta é un pouco para que te explayes, contes de ti, da tua vida e deste capuntén que vaias dicindo. Eu veño sendo por parte de pai dos de Patiño do Lorteiro e por parte de nai dos do Primitivo da Laracha. Moi boa xente, todos. Joder, mira que aquí hai apodos en Fisterra, pero alá tamén hai. Primitivo era o meu bisavó, chamábase así. A nós chámanos as primitivas, de feito, unha broma moi guai que ten en casa con algunha da nosa familia, que somos moitas, ademais. Cando se di, isto cara a primitiva, a min xa me tocou. Claro, aí a broma que te chegan. Tocoulle a primitiva. Pero eso, contanos do que dixen, ti de quen ves sendo, donde vives, a que te dedicas ahora mesmo, que faz con todo isto das redes. Eu vivo en Carballo, eu nací na Laracha, pero vivo en Carballo, casei para Carballo. É a lo que dei. É ali que das. É a lo que dei. E adícome nas redes, adícome a molestar. A molestar? Pero molestar... A molestar en que sentido? Con propiedade. A dicir as cousas que hai que dicir, pero dicilas... Porque eu teño que contar unha cousa, eu quero contar como che conocín eu a ti. Porque eu a ti conocín xa hai pouco, porque a min etiquetaronme nun vídeo que subistes ti. Bueno, eu vino en TikTok, pero creo que estaba en varios canales. Era un vídeo que salías falando de min, dun concurso que fixen eu, do Novo Rei da Comedia, do programa número 1, que me estaban presentando, e pasou unha cousa, non sei se queres contar, e ti salías explicando ese vídeo, e eu conocínche aí porque gustoume moito, porque eu si que sentime así un pouco o que contabas ti no vídeo, pero si que a raíz de velo, si que como que despertou algo en min que... Fui máis, o sea, sentino, pero ao ver o vídeo, sentino ainda máis. Así, non sei se queres contar. Puxenlle palabras o que ti sentías no programa, sí, verdad? efectivamente. Por iso, contanos que é o que contabas nese vídeo, que é o que pasou e o que ti contastes. Pois era ese momento de dar os puntos e fixose todo ese comentario da roupa. Había dúas, eu collín varios asuntos e levabas así como un vestido de coiro ou así. Levaba dúas roupas. Hai que poñer a xente en contexto. Cando foi o Rei da Comedia, o primeiro día era como a presentación de cada un, non? Cada un salía facendo como un monólogo ou tal. Eu salín de última. E cando eu salín, dixeron estábamos esperando a que luciras eso. Que falaban máis da roupa que da persona. E logo con aquela reviravolta de embutida, que o dixo así con embutida nese vestido negro, eu... A ver, era un concurso de humor, creo que non viña moi a conto falar deso. Eu conocínche a raíz dese vídeo. Fixen esa crítica desde o feminismo de, vai unha paisana aí que é brillante, non? Que é locuaz, que é... E o primeiro comentario ten que ser, estábamos deseando verche o modelito, embutida, Quedamos así no paquete e olvídasenos que é unha muller brillante. É que eu nese momento quedei, de feito, ao final os mandan facer uns totales e eu dixen, pero vamos a ver, este é un concurso de humor, podes dicir, que estives moi guapa, xa, non estar veña outra vez un comentario tal, e iso cortaron, iso non puxeron. Por eso dixen eu, vou non decir. E eu flipei cando vin o vídeo e dixen eu, vou non compartir, tal, quixo non compartir, e depois dixen, mentre estea o programa dando, non vou a poñer nada, porque o mellor é como, sabes, que tomaban así un pouco a mal. Pois eu conocínche por aí, que eu non che conocí. É guai. Vamos a empezar cas primeiras preguntas. Hai que meterse en salseo, que é o que lle mola a xente. A rexouba é o mellor. Ti vives en Carballo.
En Carballo hai un festival conocido, non? Ti creo que sabes cal é. Cal, veña, dai. O Carballo Interplay, sonache? Ai, o Carballo Interplay. Entón, ti sendo de Carballo e comunicadora en redes, como levas o de que nunca che invitaran ao Carballo Interplay? Que me podes contar disto? Pois, a ver, cando a vez que pasou que eu estaba na casa e puxen o Carballo Interplay para velo en directo, e que ademais foi como saía a primeira foto, era aquela foto que eu tiña así como facendo co polo amarelo. Ai, xa, que sales aí sacando músculo. E estaban outra xente como a min. Sí. Así, que teñen aí na súa rede dicindo o que queren. Eu estaba limpando na cociña, porque cada unha vai pro que vale, o carallo. Bueno, os outros a figurar, eu ali estaba de vacacións e estaba aproveitando. O sea, saliu a túa foto ali, pero ti non estabas ali. E quedei pensando e digo, pois tamén me pode dar un chamar. Sí. Non, naquel momento eu estaba aí un pouco neses jarijolos da internet e foi ese día mesmo, depois iba pensando, e ti sempre dis, bueno, porque esta xente é mellor que a min, non, teñen outra relevancia, pero despois pensaba, que relevancia van ter se son outros miñas xoias como a min, aí no internet facendo tonto. E dirás ti, porque eles si eu non? Nunca pensastes eso? Sí. E despois foi cando fixen aquel vídeo que me rin tanto, porque o puxen a gravar do tirón, que empezaste a soltar. Despois vía eu e escanjallábame o vídeo. Porque dicía eu, a mí non me parece mal, pero ben tampouco. Porque ao final o Carballo Interplay, para a xente que non sepa o que é, de que trata? O sea, quen vai aí? A quen invitan? A ver, o Carballo Interplay naciu co tema das webseries. Sí. O que pasa é que internet vai tan rápido que a cada webserie... vez añádenlle máis cousas. Claro, tens que ir adaptándote. Eu non entendo moi ben ainda o festival. Hoxe en día, eu a estas cousas todas, bueno, creo que ti máis eu temos unha palabra, non? Son chiringuitos. Eu chamolle jarijolos, porque eu son máis mellor que ti. En cada zona, eu chamolle chiringuitos porque ao final o Carballo Interplay, para min, é un resumen, supuestamente... A ti non te van chamar tampouco se falas así. Non me interesa tampouco, O sea, eu, o público que teño, que me vexe nos meus canales e punto. Tamén é verdade, que ter que facer camiño para que te vexan. Non, a ver, supuestamente son sitios para levar a xente que fai contenido en gallego, non? E que ten seguidores ou que ten o seu público. Pero que tipo de contenido en gallego? Porque non vale todo o contenido en gallego, non? Pero esa é aí a reviravolta. Vamos cantar claro. Aí, dalle aí, que aí é onde quería chegar. O Carballo Interplay é un festival, como, por exemplo, o Outono de Teatro, que quere ser de referencia a nivel España. A nivel España, pero supostamente é un gallego, non? En Galicia. Pero é gallego, pero quere a relevancia en España, daquela. Ven de toda España, xente, con moita máis relevancia, Pero precisamente. empezou sendo un festival para xente que facía contenido en gallego. Non, esa é a conta. Cando naceu, a idea xa era ser a nivel nacional. Nacional de España. Xa. Daquela. Eu díxeno cando fixen ese vídeo, nos comentarios pode que estea, díxeno. Ao fin de contas, o que levaron a esta xente, que non os vou nomear, pero están todos os anos... Xente, en general. Están sempre toda esta xente, non? Sí. Ese, eu díxeno así, é o oso que se lle bota o can que tes na eira, para que non se cele dos outros que lle das cama dentro. Porque cando buscas unha relevancia a nivel España, pois caemos na incoherencia. Que estamos facendo en Galicia na rede? Pois mira que últimamente nas redes en Galicia podes atopar xente que ti ao final tampouco non é mirar o número de seguidores. Hai xente que ten moi poucos seguidores, a mellor ten vídeos virales que a xente lle gustou moito. E ti o que tens que mirar é o que lle gusta a xente, non o que lle gusta a 4 persoas que organizan isto, non? É como cando ti montas un negocio, o negocio non che ten que gustar a ti. O negocio tenlle que gustar aos que van a consumir ese negocio, non? Eu teño moi claro que eu fago un tipo de humor ou un tipo de cousas que ha de haber xente que lle guste ou a outra xente que non.
pero son eu, non fago ningún papel, e eu teño os meus seguidores. Eu quero lle gustar a esa xente. Eu non quero facer un papel para gustarlle a 4 ou 5. Eu quero ser eu e gustar por quen son eu. Que ademais a rede ten eso de bom, que non precisas adaptarte tanto, porque vas ter audiencia. Sempre vai haber alguén que lle guste. Sí, porque ao final hai gustos de todo tipo. Que pasa con estas cousas? Eu, a última vez que a montei gorda na rede foi porque critiquei estes festivais que din que defenden o gallego e Galicia e dixen, é moi falso. Eu creo que defenden o gallego que eles queren defender. Claro, eles deféndense así, o seu jarigolo e o seu Chiringuito. tal, e despois é como agora xa estamos aquí, po ano que ven eu estou no xurado, xa che dou o premio a ti, e cando te as ti dasmo a min, e están aí, cambiando os cartos de man. E eu, esa monteina moi gorda, e houve quen veu, porque ti non podes falar así, ti non tens que reclamar, bueno, a min pareceme que é carto público. Cada unha nas súas redes pode contar o que... É máis, pero eu podo dicilo, porque os cartos de normalización lingüística nos pon Inditex. Non. É carto de todos, daquela, claro que eu podo decir, non o vou decir. É que, mire, eu tiña gana de contar unha cousa, falando así, non? De tipo cartos públicos e festivales e tal. A min hai pouco invitáronme a un evento que se fixo aquí cerca, que supuestamente era un evento para dar visibilidade a mulleres emprendedoras, non? Eu considero unha muller emprendedora. Eu vivo no rural, e máis era iso, para mulleres do rural. Eu vivo nunha aldea de 500 habitantes, eu con 21 anos abrín a miña propia peluquería, sigue funcionando, eu agora mesmo non a traballo, e agora quero meterme neste mundo das redes e dar voz o que eu digo, non? Tamén é emprender, non é isto? Puxeronse en contacto comigo, e eles querían que eu lle fixera un presupuesto para facerlle publicidade. Iso é traballo, non? Iso é traballo, é traballo. Fíxenlo, tardaron 2 días en contestarme, e os 2 días me dixeron bueno consultar, xa che dirén algo. Pero, bueno, de todas maneiras, vamos che dar 2 entradas para vir. Sigo esperando, o festival xa fui, sigo esperando que me contesten polo presupuesto e sigo esperando que me dean as entradas. O sea, esta é a maneira de dar visibilidade a unha muller. O sea, faz un evento para dar visibilidade a unha muller e para axudala a emprender, cando nin sequera lle contestas ao WhatsApp, cando nin sequera lle das as entradas que lle prometestes, e despois entérome por unha noticia que a Diputación dou X cartos, vamos a dicir X cartos, e que deses cartos só se gastou un porcentaje moi pequeniño. Donde van o resto de cartos? Donde se puxeron? A mí non mos deron, Por iso digo, para que se montan estas cousas? O sea, o fin non era axudar a muller, porque a mí non me axudaron, todo o contrario, a mí xa me puxeron de mal humor e non me dá gana, o sea, xa non me apetece se montan algo, ir a nada desto. Porque ao final vese que é para qué? Para ganar cartos. Mira, hai unha cousa na política hoxe en día que é faise política é como un catálogo. Tal cual. Veñen os cartos e di, temos estes cartos son para a igualdade, estes para urbanismo, estes para non sei que, estes para cultura, que aí é onde entraría moitas veces estas cousas, igualdade e cultura. E agora teñen os cartos e hai que emplealos. Queren dúas. Non que sea. E fan calquera merda. Fan calquera merda. E daquela que fan, cos amigos. Facemos isto, chamamos a fulana, a menjana, pagámoslle, porque este é a cousa. Pero así está que despois non lle vai ninguén. Pero despois... Porque terán que levar a xente que saben que vai atraer a outra xente, non aos 4 amigos de turno. Despois cerran plano, e poñen así, parece que había moita xente, e ti cando miras, estaba ali a concelleira, a amiga da concelleira, a prima da concelleira. É o primo perdido desde lá de arriba. E despois foron tomar un viño e... É o carallo. Se foi. Porque, mira, eu apuntei aquí, que tamén é unha pregunta, en que momento, porque eu sei que isto pasou, unha persona che dixo que facías contenido de pacotilla? Isto foi moi bonito. É precioso, me encantou. Foi. Ademais, a fixo en público, foi Sara Seco. Sara Seco é da Mesa pola Normalización Lingüística. Pois non sabía que fora ela, Sí, daquela... O sea, eu sei en que me dixeras que fora unha persona da mesa, pero non sabía que fora ela. Foi Sara Seco.
E quedoulle moi ben, porque dixi, a ver, a mesa pola normalización lingüística que a menos que meterte ca xente que polo menos se deixa ver usando a lingua que usa. Que no meu caso é o gallego, non? Que menos. E chamoume señora random de pacotillas. Señora random de pacotillas. E a min gustoume moito de random, porque dixo, ves, Sara Seco é unha tipa lista. Ela ben se dou conta, porque random a min describe... Random é moi gallego, é unha palabra gallega que se está perdendo. Pero a min descríbeme random. Sí, eu pero é que random, o sea, úsano como se fora malo esa palabra. Non sei. Pero eu o que non entendo é, estamos facendo, hai que falar gallego, hai que tal... Pero que gallego? O gallego que eles queren? Hai que, solo vale o contenido en gallego se é normativo. O sea, se hai, vamos a ver, eu agora mesmo fago aquí unha encuesta, o calquera fai, e hai máis xente que fala gallego, o que falamos nós, o gallego de toda a vida, que este gallego. Que eu non digo que sea malo, pero son eles os que están dando de menos a xente que falamos gallego de toda a vida. Se eu, a miña teoría é que me maten por isto, a xente que fala gallego normativo leva 4 días falando, porque se levara falando gallego toda a vida non o falarían así. Se mitad das cousas que din non se entenden. Porque, de feito, eu... É que non den de menos a xente que falamos o gallego de toda a vida. Eu que sempre o conto así, eu cando empecé á escola eu non sabía falar castellano. Non sabía, Xa. E a profesora ainda se ría de min, porque eu dicía, eu que sei. Claro, tiñas que íbalo aprendendo, e teño sempre un recordo que se riu de min, que me partiu tan mal, que lle dixen que non había toaja. Toaja. Non había toaja. Claro, é que as traduccións do Non había castellano toaja, porque ti, como non sabías falar, cambiabas. facías estas cousas. Sí, como Sanjenjo, por exemplo. É unha cousa que me marcou porque se riu de min diante dos nenos. A ver, agora míralo así, pero tiñas 4 anos, Dios mío, que non vergonza, entendes, sabes? E daquela, indan que eu fale, xa non falalo, se teño que falar un galego normativo para unha cousa formal, falo algunha palabra vou na meter. Se o teño que escribir, eu, cando mandas un correo no traballo, Tens que mirar en internet porque mitad das cousas non sabes. Pero eu falo moi ben, porque eu fun aprendendo. E despois, ti na túa vida diaria, a unha señora da Lo de Cances, que eu conozo toda a vida, que sempre dixen jueves, pois eu falolle así, non vou agora aos xoves, é claro que decimos moitos castelanismos, todo o que ti queiras, pero eu tamén o digo moitas veces. A xente que dis ti que levan 3 días falando, despois esquécelles e quedarse con outras cousas que nós decimos, a maneira que eu chamo a maneira de decir as cousas. Sí. Ai non, porque como dixo o jueves, xa hai que matala. Pum. Hai que matala, hai que sacar o látigo ou crucificalo, non? De feito, a min, cando Sara Seco se mosqueou, foi porque eu fixen esta crítica, sabes, a este conto, e fixeno desde o humor. Pero que non fai falta, eu creo que para defender o gallego hai que criticar outras formas de falar. Pero é unha cuestión... É máis, é que non entendo de contenido de pacotilla. A que se refería con contenido de pacotilla? Que é para ela ou para calquera pacotilla? Non sei. Porque ao mellor o que é pacotilla para ela é para outra xente, non? Tamén hai que respetar o que fai, non? É que tens que estar falando... Ao mellor o que ela fai a ti ou a min ou a calquera non lle gusta, e non por non gustarnos, bona poñera, non? Ela fai anuncios, fai publicidade. Non sei o que fai. Fai publicidade, hai marcas que lle pagan por facer publicidade, bueno, pois xa está. Non sei porque non é unha persona que sigo, porque non é que tampouco non sigo moita xente, o sea... Porque ti vives no mundo paralelo. Eu vivo, como é, hai unha frase que a mí me gusta moito que é, no meu mundo, o raro eres ti. Maravillosa. Verdade? Unha para mí. Sí. Eu, nalgún momento da miña vida, entrei nesa tranjallada da defensa da lingua, e eu pasaba o ben facendo os programas e todo, e, bueno, pois estaba moi ben. Pois precisamente porque entrei tamén xa lle vin as taras todas. Eso ten algo que ver con esta pregunta, non sei, Eu vou soltando, ti fostes vos da Lobeira Today. E que pasou con eso? Eu entrei na Lobeira Today, fixamos o patiño en Twitch, e o patiño en Twitch era esa cousa na que eu dicía, efectivamente, hai que falar do problema da lingua,
Pero eu sí que quería falalo desde a miña perspectiva, que non son filóloga, que non son Desde a túa maneira de ver ou de... antropóloga que está aí mirando todas as tradicións de Galicia, non sei que, senón que son unha persoa, cando din, é que non se pode vivir en galego en Galicia. Non poderás ti. Aí está. Eu poñome a falar castellano, desde que deixei o traballo, onde eu tiña que usar moito por traballo, atrapállome toda, xa case non sei falar. Xa. Perdín a fluidez. Sí. Por qué? Porque eu paso días, pero moitos días da miña vida que non falo castellano para nada. Eu estou 10 meses sin falalo. Eu só falo no verán cando veñen os turistas. Claro. E as primeiras semanas cóstame, sabes? Atrapállaste, non? Joder, se eu penso e vivo en gallego durante todo o ano, un mes que teño que cambiar, é como se che din hora en inglés. O sea, non, é que... E hai veces que non o falo ben. O ano pasado que marchei por aí co coche de viaxe, que me gusta moito ir por aí, fun a España, e paro nunha gasolinera e poñía ali pan gallego. Eran unhas barras destas... O merda. Congeladas como as do San Brandán ou estas. E daquela, el no falar xa me notou e di el, que ras esta que es pan gallego? E dixo eu, todo en castellano. Eso non é pan gallego, a mí non me la colas. Non me la colas. É que hai cousas que a ti só non che ven na túa cabeza e non te das de cuenta de que non é... Non me la colas, lle dixen. Que te atrapallas. Sí, a min pasoume cando traballaba na peluquería, marchaba un paisano de Madrid. Mira, féchame la puerta. Féchame la puerta. E dime, que me feches la puerta? E o fulano non entendía. Pero eu non entendía porque el non entendía. Claro, É que na miña cabeza sonaba, e pois dime de cuenta, dixo, claro, que fechara en gallego. Pero non pasa nada, o sea, por equivocarte, o sea, eu vivo todo o ano en gallego e claro que me costa. Pero aí vai, porque esta xente se empeñan en decir que en Galicia non se pode vivir en gallego todo o día. Cona, salide do centro de Santiago e de a Padrón, dar unha volta, ir á feira, a Padrón, sabes? Relacionados co mundo. Non, despois van facer a inmersión lingüística a Porto, para facela en portugués, que máis en Porto falas un portugués moi auténtico, con falca en RTP, sabes? É todo mal, sabes? É todo mal. Estás vendo esa comedia. Eu tiña o programa, era para falar. Claro, ti falabas destas cousas. Claro, eu quería falar desde esta perspectiva. Que pasa? Que o Fran da Lobeira, que a él justa lle pertencer a iso, íbame parando, e daquela empezamos a traer convidados, o galego na medicina, o galego na cona. O galego, pero o galego, claro, que eles... E de feito, a ver, que pasaba no Patiño en Twitch, despois pasaba que viña xente máis importante que a min, e eu estaba Pero por que dis máis importante que ti? Pero ti xa te das de menos. Para eles. Para eles, A bueno. mí dame igual. E daquela, houve un momento que eu dábame conta que eu estaba, di, claro, como se chama o Patiño en Twitch, pero por non cambiarlle o nome, di, ponte aí, sabes? E non, aí houve varias cousas. Cando eu me posicionei no feminismo públicamente, que houve de todo, hasta ameazas de morte veladas, porque, bueno... Pero porque eso te estar esperando a verte morta parece un pouco así unha amenaza, bueno, cousas. Cousas é un pouco fuerte, Sí. Pero, o sea, que chega aí eso, hai que facer un inciso. Que dixestes ou que fixestes para que che... Non, a ver, posicioneime no feminismo, posicioneime contra o transactivismo, contra como se estaban facendo as cousas, e fíxeno públicamente, máis ou menos desa relevancia, e todos estes jarijolos son todo BNG, independentistas, quero dicir, tens que ter, como o Decathlon, todas as etiquetas, e senón non és. Senón nada. Senón non és. Isto, cousas do directo, hai que meter os móviles en silencio e parezco nova, Pero, foi así a cousa. Eu aí tiña, por exemplo, outro programa, Amazada Eva, que estaba super divertido, que en teoría íamos falar de amor e sexo, e por sempre falábamos de sexo, porque a xente é moi porcalleira. Non, a xente vai o rollo ese. Era divertidísimo e facía o coa dietista realista. Sí. E cando eu me posicionei ela, aquí vou contar unha cousa que nunca contei, e vou cantar claro. Ela dixo que non lle iba ben o horario e tal, pero ela a min por privado... Que non lle iba ben o horario do programa. Claro. Para falar de que cousas? Non, que ela que se quería deitar cedo e tal, porque é unha persoa moi san e moi ordenada. Bueno. Sí. Ela non quería seguir comigo, non quería que relacionasen comigo. É por iso. E dixo, a ver,
Porque ela, de feito, pediume por privado, porque éramos bastante amigas, que, por favor, eu debía de pedir perdón públicamente a retirar o que dixen, pero que non o vou retirar. Se non che sale, se ti o pensabas o que dixeste nese momento... A ver, que non o vou retirar. E houve outra persoa así. E, pois, a mí faime moita gracia. Isto pasaba todo no Twitter. Perdín 7 seguidores. Ui, para ti. Moi madre. Unha cousa. Pagaramos por seguidor. Perdiu. Eu, cando me posicionei, isto tamén é moi isto, perdín, nada, en 2 días denunciaron unha conta, viñen po lado aquí, denunciaron unha conta, non podía acceder a ela, insultos, ou seja, unha cousa que alucinas. O sea, che insultan a ti, che amenazan de morte, pero quen lle bloquean a conta a ti? Porque me denunciou unha destas persoas, dos jarijolos, e eu quedei o fin de semana sin Twitter, unha desgracia como outra calquera, viñen aquí para Lires, para desconectar da vida, andar ao monte, e dicía eu, manda carallo, o que se montou, bueno, e nada, estaba aí no Twitter, eu perdín neses 2 días, perdín como 120 seguidores e ganei 100. Bueno, quedastes... Con isto xa dixo todo. Quedastes a máis ou menos a pre. O posicionamento, que ao final é unha opinión. Sí. E claro, dita na rede é moi... É daquela... E claro, cando fais estas cousas tan mediáticas, o mellor, xente que che sigue non esperaba iso, vas en picado, pero hai xente que che descubre e lle gusta e vas para arriba. É que isto das redes é un... vai a picos. As redes é a vida, estamos aí todas as persoas, cada un cas súas ideas. Sí. A ver, tampouco non lle tes por que gustar a todo mundo. É que eu non fago contenido para gustarlle a todo mundo. Eu fago o que a min me gusta. E eu, para min, eu o tomo como un hobby, non o tomo como un traballo. Por iso eu non me agobio, sabes? Hai xente que o toma moi... demasiado, todo tan ordenado, todo tan... É que depende todo. Eu, para min as redes, ao final, sempre foron unha prolongación da miña vida. Ti escribistes artículos para que pasa na costa. Ai, sí. E sigues escribindo? Sí, eu escribo opinión. E como empezastes a traballar con o Aldo? Eles, cando foi do Carballo Interplay, propuxéronme unha entrevista. Ai, foi a raíz deso? E daquela, fixen a entrevista. E despois, pois quedou aí... Sí, a entrevista ali, que o mandastes, pero non sabía que fora a raíz deso. Pois foi a raíz do Carballo Interplay. E quedou aí un pouco o contacto. Sí. O Baldo dixo que me admiraba moito, que lle gustaba moito verme no YouTube, as redes. Unha vez, así por unha cousa, escribín algo e mandeillo. Digo, mira, interesa isto? Sí. Cando agora me chama de pacotilla a Sara Seco, que ademais, mira, puxen todos os vídeos en privado no YouTube, pois agora xa non vos poño máis vídeos. Pero para que non puderan velos? Para rirme eu soa. Xa, sabes? Para darlle nos dedos. Que fora como, agora enfadeime aquí tus vídeos, puxen todo en privado, agora non vos falo máis, falade vos que sabedes falar moi ben. Xa, en plan... Eu non sei como a xente toma no outro lado, nin me importa, eu escanjallaba, me dicía, parece que te emperrenchaches como unha nena, pois agora non vos falo. Pero sí que aí escribí un artigo, porque é certo que sí que sinto moi fondo esa sensación de que hai clases que teñen un vídeo sobre isto no YouTube. Hai a clase alta galego-falante e a clase baixa galego-falante. Eu eso creo que saliu a raíz de todo isto das redes. Eu me sinto, o sea, non me sinto así, pero ao final fanche sentir así. É como que os que falan o gallego normativo, pola forma, ou eu por vídeos que vexo tal, fanche sentir como se ti foras menos, como se eles foran de outra categoría. Eu non me sinto así, para nada, fanche sentir, pero eu digo, pois, ao contrario, teria que ser ao revés. Nós levamos falando gallego toda a vida. É como, a ver, unha frase mellor sona fatal, son máis gallego que ti, nós, todos somos gallegos. Pero eu síntome mellor porque levo falando gallego toda a vida. Non me van a sentir mellor porque aprendín a falar o gallego Antón Tin Compostela. Non, pero ti porque crearon estas persoas que decidiron que iban falar galego porque, de alguna forma, lingua de prestixio e tal, crearon o termo neofalante, para non ser como nós, sabes? Xa é como, eu son un falante, pero doutra clase. Xa non imos ir se mellor ou peor, pero non como vos. Pero doutra diferente. Sí?
Eu, de feito, na Lobeira, isto... A ver, falamos do humor en... Houve un programa onde falamos de humor en galego, na TVG, que si este rollo costumbrista, que sempre cantareiras dar debullos, tonetes, xa sempre onde vas. Sí. E isto é, bueno, isto collen as filólogas e fanche 3 ensaios, 7 teses... Un traxe. De que eso é o peor, o humor en Galicia é o peor, porque poñen aí xente que parece tonta. No, porque en Inglaterra, por exemplo, Mr. Bean é un lord, é un británico de bien, Mr. Bean, non? Dicir, que ao final o humor é isto. E a min hai unha cousa que me fai moita gracia e dis, tua tía Felisa vese caricaturizada, porque o humor é unha caricatura. Sí. Escarállase. É a filóloga de turno que non ten nada que ver coa tua tía Felisa nin con iso, síntese ofendidísima. E iso é autoodio. É autoodio. Non quere que se represente a xente de Galicia como a señora da aldea. Que non é iso, que iso é unha caricatura. Xa. Está ben. É como coller un personaje que é unha cousa típica en Galicia e non pasa nada, é facer humor. Eu creo que xa sei un pouco por onde ibas, non? Que toda a vida se fixo humor, ao mellor na televisión, collendo unha muller, a típica gallega da aldea, tal. Pero ti agora queres facelo polo outro lado, que pasa? Fixino eu. Eu na Lobeira creei unha personaxe. Todo do contrario da típica da aldea, non? É daquela, o Fran da Lobeira, xa só me deixaba usala 5 minutos, e calquera cousa que lle comentaba, non, pero non podes dicir, a ver se se vai ofender a alguén. E a personaxe é maravillosa, non me deixaron explotar, bueno, pois non me deixei de explotar. O que pasa é que agora xa levo lentes, muller. Era eu, e puñía así uns lentes, puñía un pano, unha palestina non, porque non vou gastar os cartos nunha palestina, puñía así un pano e tal, e daquela era Saínza Olalla de Andrade Ulloa. Mira, unha vez fun a Celanova, eran as 4 da mañán, eu por aí, sede xa non tiñamos, e estábamos ali na praza, e empecé a facer a uns, unha rulouse todo. Saínza Olalla de Andrade Ulloa, sería eu mesma, que son... Ti viches esta película 8 apelidos vascos? Vin. Pois eu igual, pero en galego é 16. 16 apelidos galegos, eu veño dunha linaxe galega. Eras, o sea, un pouco todo o contrario cando se fai humor, que coixa a típica señora da aldea, me cago en tal. Claro, eu sería... Todo o sería... contrario, coller unha señora galega correcta, a caricatura da filóloga de ben. A caricatura da filóloga de ben, e de feito eu... son saínza agora, vale? Nótaseme, non? Estás aí no papel. Eu son a única persoa na Galiza, creouse para min un título que é o triple grao mortal en filoloxía galega, porque eu fixen filoloxía galega 3 veces para ser máis filóloga. Mais mellor. Con tirabuzón. Triple grao mortal con tirabuzón. O tirabuzón fixen no Maicar. Ás 5 da mañá, aí xa, e adícome a iso, dou palestras, estou por crear unha prosodia. Me encanta esa palabra. Sí, unha prosodia que nos unifique. Dixo a Carlos Blanco no programa. Sí, entón... É un cartaz. Fran da Lobeira tiña moito medo que se ofendese a xente de ben, porque está moi ben, caricaturizaron a tua tía Felisa, pero non está ben caricaturar a tipa que fixo unha carreira e parecelle que é triple grao mortal galega. Somos moi falsos. É que... O sea, a señora que está na súa casa da aldea, que se cajan todo, que fala de cona, que fala de... durante moitos anos se fixo ese tipo de humor, ese tipo de xente non se podía ofender. Pero ahora ves ti a facer un personaje, e agora do galego de ben, e cuidado que o outro gallego se ofende. Pero é que a señora da aldea non se ofende, porque o toma como humor. É humor, é unha caricatura. Eu, cando fago a Saínza, este ano polo entroido, disfraceime de Saínza, entón puxen así un vestido floreado e unhas
Botas do monte, porque isto é moi... O tote va, É a tote va, porque sen tote va non hai loita pola lingua sen tote va. É moi divertido, hasta cortei a perrera, porque falase moito da... Folquillo vasco é pouco da perrera de filóloga. Que darlle tamén. Deben poñer cando entra na universidade cortarlle. Sí, para telo tens que cortar así o pelo. Sin este flequillo, lo siento, pero non quedas homologado, non hai que... Despois do tirabuzón no Máicar, teñen que cortar o flequillo. Agora xa eres filóloga, veña. Pero é unha caricatura. En vez de tomalo con humor e dicir, é certo que ás veces que é normal, non? Porque cada un na súa paixón, que somos así de repugnantes, ai non, que se ofenden. E aí a Saínza, cando o Youtubeiras, claro, outro concurso bonito que temos. Isto, mira, foi tan bo. Era o Youtubeiras, era a Gala en Carballo, estaba nominada a Lobeira, e eu participaba na Lobeira. A Lobeira estaba como... Estaba nominada, era aquela. Viña toda esta xente que me... A persoa que me denunciou a conta, a xente que me insultou, que de todo. E daquela eu dixen, eu vou ir á gala. Carallo, se a Lobeira está nominada e ti participas no programa, porque non vas a ir. Pero se queres conto-che o final. Que xa imos cantar, claro, pois tamén xa se di que... E dixo, oxe, non quedes con nada dentro, ti solta todo. Xa choverán lanzas. Vou ir de Saínza. E daquela ano fun ao Pazo da Cultura cos meus lentes, que agora, claro, é que agora son media Saínza xa. Os meus lentes, tal, puxenme así toda filóloga, non? E dixo eu, porque se non vou de Eva Patiño, non me poden falar. Claro. E daquela eu fun de Saínza. Fun ali, facela antroidada. Non, porque os premios danllos a uns, pero para a farándula valemos as outras. É verdade, eso é verdade. E alo fun eu, que a miña personaxe tal, ai, boa noite, pin, tal. Estaba así toda, e claro, como che van a decir algo, se non era antroidada. Claro. Pero que non lle gustou. Non lle gustou. Nin lles gustou, nin están que gustar, nin non gustar. E ainda despois fomos para... Pero non che dirían nada por eso, ou si tamén. Ui, que despois deron o premio, ganaron o premio, e un destes 7 minutos de escenario. Hoxe hai aquí, no patio de butacos, unha persoa que usa as súas redes para difundir mensaxes de odio. Eu estaba con o meu primo. Pero eso iba contra ti. Sí, é meu primo, eso vai por ti. E dixo, eu quedo espantada. Eu ali en riba de Saínz. Pero é que non entendo o odio, onde ven o odio? Ainda dicía, por facer humor de... non quero ter que marcar unha data no calendario para vir a Carballo e vir con medo. E a min dábame gana desde o patio de butaca dicir, a Carballo sempre se veu con medo. Non é da hora. Non é da hora. Pero Dios, nen que ti foras por aí adiante matando a xente. Oiches, foi moito espectáculo. Aló se puxeron os dous dos que ganaron unha parrafada contra mí. É todo contra ti? Nemais contra a rapaza que cantaba. Dios mío, eu contra a que tiñan contratada. Vanme querer matar a min tamén agora. Non sei. Teñme que esconder. Se non queres non publique o podcast. Ai, eu vou publicar. Eu dedico-me a facer preguntas. Aquí a que está contestando todo eres ti. Alá, ti? Foi moi bo, Alba. E despois fomos para os pinchos e ven un concelleiro dali, que a min en Carballo conóceme moita xente, non é... Xa. Ai, aquí, non caiu na conta que eu estaba dentro de ideira. Eu fun ali, pensaban que eras así de normal. Fun ali a fixenlle a Saínza. O tipo ganabas a rir, porque eu fun ali... Ao final é comedia, o sea... Mira, estivo moi ben iso. E aí, para cantar claro, eu estaba no patio de butacas, e a Lobeira Today levou o premio ese día. E eu xa non pido escenario, pero nin desde o escenario dicir, pois estou moi contento, hoxe teño aquí a Eva Patiño... Nada, non che nombraron, nin dixeron nada. Foi a primeira colaboradora da Lobeira tal... como a un peto, non vai a ser que che pechen as Saínzas a porta, malos don Galizos. Bueno, istes, pero hai que ser agradecido tamén, non? O sea, a mí non me debe nada, Si ganaron tamén, ti tes parte de mérito, ti? A mí non me debe nada. Pero ao final tampouco non... Ti sabes perfectamente o que fixestes, non tes por que esperar que alguén che reconozca nada, ti? Se que a veces agradeces, hostia, pois xa que estou aquí, non? Se non estuveras, pero estás ali...
dalle as gracias. Eu animei a líder do patio de butacas, chamei guapo de todo, se é todo unha comedia, que tanta volta lle dan. Pois claro, non ia dicir, teño aquí que... É que hasta puido dicir, temos hoxe aquí a saínza, hasta puido usar o pé que eu lle dei. É que é unha pena, porque ao final están convertindo estes chiringuitos en algo que a xente xa non... O sea, non representa o que quere a xente, non é tudo para catro, está todo montado así, é para eles, son. Por iso que digo, eu, como todo o que fago, tomo como un hobby e con humor, a mí non me igual todas estas historias. Que ademais... Eu hasta creo que son sitios... Non te quitan de nada. Son sitios que ao mellor eu non me sentiría cómoda. A ti non te queren. Ti escoitaches-te falar? Sí. E os 30.000 seguidores que teño en TikTok... Tamén te sentiron falar? Tamén me sentiron falar. E ti dis jueves? Eu digo jueves, eu digo lunes, eu digo o que me salga do cona. Dis juevos ou ovos? Jueves, ovos do que me salga no momento. Hai días que me sale ovos e hai días que me sale juevos. E eu, o que máis vexo no meu canal de TikTok é que a maioría de comentarios son sempre os mesmos. Dá gusto irche falar como se falou toda a vida. E 30.000 personas non poden estar equivocadas. Sabes? Que a maioría dos comentarios son eses, que lle gusta o que fago porque o fago desde a naturalidade, que son espontánea, que son... E eu, ao final, non fago todo eso nin para monetizar, nin para vivir desto, que se me salen cousas, estupendo. Pero eu fago porque me gusta. Nunca che dixeron, porque a min dixeronmo cando foi o da Sara Seco, o outro, o Mario Brión, o de Hola Xon Mario, dixo que eu enfatizo os rasgos dialectais. Eu non sei nin o que significa eso. Se te digo a verdade, non. Como é que eu exaxero esa maneira que temos de falar en bergantiños. Que eu non falo así, que eso é só para arder. A min teñen mo dito xente que fala castellano. Como se nota que fuerzase el gallego. Sí. E digo, pero vamos a ver. A xente non sabe que depende na zona onde vivas se fala dunha maneira ou doutra. Eu sempre uso o mesmo exemplo. Un de Madrid fala o mesmo castellano que un andaluz. Non. É o mesmo idioma, non? Pero se fala de maneira diferente. Eu levo toda a vida falando así. Toda a vida, porque aquí en Fisterra se fala así. Pa que carallo quero eu forzar nin con acento? Ese o problema. Eu, por exemplo, cando te empecé a ti a ver na rede, hai moito, tempos, mellor no 21. Eu empecé aí na pandemia a facer vídeos. Eu que andei moito por Fisterra, claro, a min eso... Eu recoñezo esta túa maneira de falar. Que pasa? Que un neofalante que caiu ali en Compostela porque foi estudiar, porque andaba na universidade aquí en Fisterra, e non saliu dali, e aprendiu ali o galego, pero ao mellor non veu aquí de interactuar ca xente. Xa. Podes vir aquí a ver o faro. O que ti falas parecille unha cousa que... Fora do normal. Un vídeo que salía unha vella que xa daquela tiña 100 anos, imagina, xa teria hoxe 200, e non lle cabe que unha moza nova fale así. E ademais gustalles porque o discurso, isto é moi de cantar claro, é moi feo tamén, o discurso galeguista é victimista. Ai, pobreños nós, canto nos oprimiron, alabados a Dios, que agora todo é victimista. E diste, a ver, é certo, pero eles non fan ben ningún ao gallego. Había que meterlle unha pina na boca a cada un. Non, é verdade. Vamos a matar. Porque non fan ben ningún con esa tontería. A ver, hai xente que lle gusta, é como a todo. Eu sempre, esa é unha frase tamén que me gusta moito, eu non son unha croqueta, non lle pode gustar a todo mundo. Haberá xente que lle guste e haberá xente que non, e que é así. Pero eu non me meto con eles, o sea, tamén che digo, a min nas miñas redes, pero eu, por exemplo, quero, eso sí que é verdad, que a min, por exemplo, nas miñas redes, nunca tuven a ninguén dese lado que a mí me dixera nada. Seguramente que hai moita xente por atrás que sí, pero a min en persona ou nun comentario porque ti non debe ser que eu son como a min que caín, metín aí, é claro, despois porque eu tampouco non quero dar o sea, eu fago o que fago e punto, eu non me meto con ninguén. Mira se cos madrileños que os puño a parir. Pero non me pollo con esta xente. Mulher, deixan cartos aquí, non te metes con eles. Pero que veñan, que deixen os cartos e que marchen.
Que fagan un bizu, joder, ao Concello. E xa está, que me fagan un bici. É que, hostia, dá moita rabia, porque están todo o puto ano criticando Galicia e pois son os primeiros que veñen. Pois non veñades, hostia. Vindo eu para aquí, cantos peregrinos viñan por aí abaixo. Veñen, cada vez veñen máis, estamos invadidos. Unha cousa. Que veñan, carallo, que... Pero é que eso, eu cando me empecé a meter cos madrileños, é humor, joder, eu non teño nada en contra desta xente, pero é que é un pouco mismo, non? O sea, un madrileño pudo facer toda a vida humor dun gallego, ai, el galleguiño, e nós sempre nos rimos. E agora vai un gallego e vai a facer humor cos de Madrid, ai, levamos as mans á cabeza. Eu cago en diola, hai humor para unhas cousas e para outras non. É que xa temos unha piel moi fina. Ou hai humor ou non hai humor. O tema de Galicia eu teño claro, eso que se fala contra o humor, contra as persoas que di que non me interrumpas, joder, que me estás interrumpindo para me corregir. Para me corregir, dixo corregir, cala a boca, atendo o que dixo. É corrixir. Claro, que eu teño bastante, fun perdendo castelanismos, pero que me deixes. É autoodio, é renegar de onde ves. E ao final, a lingua, a ver, a xente que votaba a Fraga, ves, isto con Fraga non pasaba. Gústame moito esta frase. Isto con Fraga non pasaba. A xente que votaba a Fraga falaba todo gallego. Isto con Fraga non pasaba, pero máis a nivel Galicia. Con Fraga non pasaba. A xente falaba gallego, mas votaba a Fraga. Que agora parece que tuvo que vir o BNG e que, non sei, sacou aí a lingua dun caixón. Ai, mira, son máis repugnantes. Son máis aburridos. Mira, é que a última pregunta, que ao final é un pouco resumindo o que levamos falando hasta ahora, que opinas das influencers galegas que fan contido en galego normativo? A frase acaba un pouco mal, pero vou soltar. Que opinas das influencers galegas que fan contido en galego normativo para poder chupar do bote da Diputación? Ti crees que o fan para iso? A ver, sí. Hai un tipo de contido que se fai con esa finalidade. Para que te chamen. Para que te chamen. É precisamente. É o que dixo eu. Fan la galleguidade máxima. Teñen que falar do gallego, falar gallego en Galicia, historia de Galicia, ritos de Galicia, Galicia con la galleguidade. Agora está moi de moda a antropología, todas as lerias de non sei que, e ademais é como unha cousa, como se Galicia fose aquí unha cousa no medio, e isto só pasa aquí, non como o humor, isto só pasa aquí, non pasa nos outros sitios, non se fai este humor, e isto, os petos de ánima só os hai en Galicia, a relación de Galicia ca morte é, claro, porque os faraóns non tiñan unha relación especial ca morte, Dios mío, mira que semejantes. Hai termos que os queren fazer moi únicos, o mellor. E daquela é un contido para que, ou vamos falar de Castelao e de Rosalía e sobre repugnantes. Pero é que é máis eso, é que a min dá a sensación de que, como falan iso, hai que falar de Castelao, hai que falar de Rosalía, que por ter información ou por saber tal, que son máis gallegos que o resto. Bueno, escoita, é porque ti non has de Bergantiños, porque Dios mío, Pondal, Eduardo Pondal, podemos falar anos e anos de Pondal, escribiu 2 libros, pero, Dios mío, non hai libros na historia que renderan como os de Pondal. Podemos seguir dándolle volta. O sea, ti crees, o sea, ti dis que sí, que hai xente que fai ese tipo de contenido só para iso. Pero é moi triste. E aí é onde dixo eu que non fan tampouco moito ben, porque parece que o gallego é unha cousa, cando queren facer da élite é como unha cousa que só sirve. Antes só servía para falar de vacas. E agora parece que só sirve para falar de Castelao, de Rosalía, dos pazos e castelos da volta e do propio gallego. Pero que, pois, é super divertido, porque fan ese tipo de contenido, pero despois usan un montón de palabras en inglés. Porque el random, o selfie, o non sei que. Aí estás ao Mario Brión, que se faz de idiolas e non di máis anglicismos. Claro, meter castelanismos, estás falando en gallego, meter castelanismos está mal, pero meter en inglés está ben. Pero ele é dos que chupa da Skincare, rutín non se encanto. Ele é dos que chupa da Deputación. A ver, que a min el díxome que non nunca cobrou por nada, pero eu vinlle vídeos que tiñan o logotipo da Deputación. O sello este. Cando estuvo en Buño,
fixenlle unha crítica tamén, como el quer ser, ele é fai doble mortal en humor. Ainda non fai o triple, é o doble. No, a veces escarallas, quere facelo triple e É cando... dixo oleirismo. A facelo oleirismo. A oleiría de... Sí, de Buño. Dixo, este oleirismo... Xa inventamos palabras. O oleirismo... Pero se ten que ser moi cansado facer un tipo de contenido solo para estar en ese círculo. O sea, non che cansa. O tenche que gustar, entendo, tamén. Se non lles gusta, dá igual. Porque eu ainda que me dixan tantos cartos, pero tes que falar así ou tes que facer desta maneira, eu non quero. O sea, eu non quero deixar de ser eu para que? O sea, todo vale. A ver, a rede ten que haber contido para todo. Sí, é verdad, pero volvemos ao mesmo. A min gústame facer o que fago porque o tomo como un hobby, porque me gusta o que fago e a xente lle gusta o que fago. Eu se de repente cambio e empezo a facer cousas que non tal, a xente dirá, eu seguía esta chavala polo que facía, non polo que quere ser. O sea, que por iso que... Daquela eu que agora fago filosofía, coidado, Pero porque che gusta. Aquí, así que lle cruzou o cable, di, esta señora random de pacotilla da aldea que non sabe falar ben, sabe de filosofía. A min Que é o que dixo eu. Mais aló de la gallejidade, tamén hai temas interesantes e culturais ou de intelectuais, sin ser do académico, é dicir, eu ademais de toda esta risa, porque eu teño todo, teño inquedanzas, son unha persoa con profundidade de pensamento. Isto debemos deixar a todos carrodas po aire, xa. Bueno, a miña cabeza tamén está todo día virando, Pois, que pasa? Que ao mellor non é algo que fago nas redes, non? De soltar os meus pensamentos. Pero sí que ves, por exemplo, o podcast tal, sí que tamén é ca idea de, ao mellor, depende con quen o invitado que veña, ir tamén soltando de vez en cando os meus adentros. Porque está moi ben, porque de feito hai unha cousa que ten a rede, é como o humor viraliza, tiramos de aí, e depois pasache como ao Mario, cando queres facer o triple mortal, caes de cabeza. Hostia, terrible. Hai que ter as persoas, que agora falase moito de diversidade, unha propia persoa é moi diversa, pode ser moi graciosa e ter moito humor, e ao mesmo tempo, pois como a min, leches moita filosofía e és unha persoa, porque eu, como nadie me vai dicir, xa o digo eu, porque eu hai moitos anos iba moito aló a Coruña, a Estrella Galicia, a dos 4 camiños, e ia mexar sempre no mesmo cubículo este, e había unha pintada que a min isto marcoume pa sempre, que decía, habla bien de ti e algún día olvidarán quen lo dijo. Habla bien de ti. Eu sempre falei ben de min, porque hai que falar ben das persoas que lle queres, eu quero-me. Pois vou dicir, eu son, aparte de ser graciosa e valer pa unha farra, e pa unha fuliada, e botar de un baile todo o que ti queiras, eu son unha persoa, eu creo que son moi elocuente, e con todas as lecturas que fixen, consejo unilas, conectalas e sacar un pensamento propio. Son unha persoa moi erudita, vou non dicir eu, moi erudita, porque máis aló de ler, son capaz de... Os últimos vídeos que eu... Porque eu despois, a veces, eu subo sin miralos moito. Despois escoito e digo eu, que erudita son, non? Como conecto, por exemplo, unha idea de Camus con un libro infantil como é Momo, ou como... Si, vacilando mellor unha cousa do... Son unha tipa moi erudita. E digo huevos. Moitas veces, en vez de ovos, digo huevos. Tampouco non ten nada que ver. É como o que facía eu, por exemplo, en TikTok, facía vídeos cajándome en todo, tal, non sei que, e ao mellor dou a imagen de jarrula, de aldea, de ignorante. Pero é que tamén, o sea, unha mesma persona pode ser moitas cousas. E depende de onde esteas, te comportas dunha maneira ou doutra. Mas falar mal, dixo unha vez Sés, a cantante, que para falar mal hai que saber falar moi ben. Porque hai que saber poñerse no contexto onde a cae, pois me cago en Dios. Porque eso, eu sin TikTok empecé a facer vídeos de humor e vin que ese tipo de humor gustaba,
Pois por que non? Pois en TikTok fago isto. Depois, se van ao outro lado, pois ao mellor non me comporto. Si, evidentemente, eu non vou pola calle cajándome en todo e dixíndome aos madreiros, lárgate, me cago en Dios. Non. Non vas ao Jadis e faz ali a... Non, eu considero unha persona super educada, que me sei comportar en todos os sitios a onde vou, e que fago o meu e non me meto con ninguén. É logo. E que se me meto con alguén é facendo humor. E o humor, quen non o colle, quen non é capaz de recibir o teu humor, Non é tan listo o problema é seu. Sí, non é meu. Quer dizer, se a ti te ofende... É problema teu, non meu. Por que te ofende iso? Se a min teñenme chamado de todas, Mira. Nunca me pareceu mal, e a xente me dicía nos vídeos, é que te enfadas, é que non estou enfadada, non te das cuenta que a resposta que estou dando eu é esa resposta desde o enfado, pero facendo gracia, porque os meus vídeos eran enfadada, un vídeo enfadada que facía gracia, pero que eu non estaba enfadada, nunca o tomei a mal, porque eu sabía que o que facía era humor, non era, non é que non fora eu, sí que era eu, pero sí que dis, isto gusta. Oiches, e non é moi da nosa idiosincrasia, moi gallego, a maneira que temos de expresar o enfado de cousas que xa sabemos que non imos solucionar. Xa. Con esa hipérbole, para falar así, como se fose case a Saínza, con esa hipérbole na que exageramos tanto, non é tan noso. Sí, sí que é moi gallego. Que despois te escarallas ti, que ao estás así, e depois acabas a risa. Eso non é... É moi noso. Porque é que eso tampouco non se pode olvidar, pero bueno. Pero aí sí que lles esquece, porque como hai que ser moi saínzas, pois é moi don galizos. Bueno, pois cada un que aguante co que ten. Pregúntame sobre o da señora do amor. Aquí, señora Patiño, Saínza, é que tes moitos homes. Eu teño de todo. Quicho facer unha reflexión de última hora, que non estaba en Geo. Falando de amor, que nós somos dúas mulleres que creemos moito no amor, que nos gusta moito o amor. A mí gusta moito o amor. A min tamén, e de feito todo creo que a vida se leva mellor con amor. E non é amor, cando falas de amor, non ten por que ser amor a unha parexa. O amor en general. É amor. O amor ao noso querido idioma, por exemplo. A túa terra, o idioma, os animais... Amor por este podcast, amor por todo. A vida. O mar, eu estou enamorada do mar. Amor á vida. A vida, por exemplo. Que nos queres contar? A ver, esa idea, eu pensei eu antes, dixo eu. Aquela cousa do señora do amor do Twitter, que era unha broma, que nacía un pouco co da mazada Eva, señora do amor, porque falaba de amor, hasta as reflexións que estou facendo desde un punto de vista moi fondo sobre sociedade líquida e vínculos e tal. E a veces pregúntanme, claro, se eu tiven unha historia, se tiven algo, unha parella, despois do divorcio, porque no seu momento nas redes non se deixaba entrever que houbo. Chegou a ser moi evidente. A xente goste moito o salseo, polo que vexo. E, de feito, hai contido, eu tiña un vídeo onde falei disto que o borrei, ademais ese non está en privado, borrei non eliminei, porque é certo que si tiven unha historia, e estou moi contenta, porque xa pouca xente soupo dela, e as pouca xente que soupo xa non lle acorda. Xa non lle acorda. Porque a xente non ten tan boa memoria. Ten memoria, chamase selectiva. Mira, pasoume, foi como, que maravilla. O paisano este máis eu, o paisano co que eu tiven algo, que como non podemos decir, porque como non era nada, pero foron case 2 anos, bueno. Había un amigo... Pero porque non era nada, dixía o el, ou é algo teu? Sí, decía o el, a ver, era e non era. Estas cousas modernas. A xente agora dálle medo a meterlle nombre ás relacións. Pero eu traoche aquí resumida a relación. Pero pasoume que fun cun amigo que tamén é amigo dele ou algo similar, non? Xa sabes, nos sitios pequenos sempre hai un contacto. Fun tomar algo e estaba este paisano que eu xa non lle falo nin o saúdo. Total, se non era nada, pois que nada sexa. E estábamos este meu amigo máis eu, e el foi saudar ao paisano co que eu estive. E cando volviu, explicoume quen era o paisano. Di, non, fun saudar a este, que este máis eu, íbamos aquí xuntos e tal. Este outro sí que sabía, no momento sabía que tiñamos algo, pero xa lle esquecera. Pero por qué?
Porque a xente non está aí pendente da tua vida, de todo o que faz. Xa foi, xa morriu o conto, como non chegou a ser, porque era tempo de pandemia, non houbo... Non se materializou, pois é unha cousa que morriu. Xa quedou aí, no olvido. E daquela dixen, ves, xa está. Se xa ninguén se acorda, pois xa menos vergonza que teño que pasar, porque o paisano avergonzábase de min. Eu despois entendino, pero por qué? Tamén che digo que a min tamén me dá vergonza pensar que lle quixen ben a unha persona que se avergonza. A unha persoa así... Pero por que se avergonzaba de ti? Eu que sei. Queres, iba che dicir, non teño teléfono, mellor, daba-che preguntabas de ti. Bueno, paisano, si nos... Xa vai o... Vamos a ver, paisano, señor X, se nos estás vendo, por favor, escríbenos aquí en comentarios, ou ven a cantar claro tamén, que porque te avergonzabas. Ven a cantar claro. Se che ven a cantar claro un paisano, hai daquela así que collan. No, pero... Pero ti por que crees que... Amor moderno, Alba. Estas modernidades de agora. Eu sei que teño visto, de... Imagínate, ti che gusta moito unha persona ou te enamoras da persona, pero en privado. Non queres que nadie se entere. Pero por qué? O sea... eu vou no dicir... Porque tes medo que se che escape o ganado, que se di moito... Claro, é que o paisano tiña moitas amigas. Tes medo de perder o ganado. Tiña moitas amigas. A ver, hai que ter cuidado. Hostia, pero temos unha edad xa que deixate de tonterías, non? Ui... Eu sou máis nova que ti, pero ainda así non me gustan as tonterías. Pero eu digo, máis, estou moi orgullosa de dicilo, eu queríalle moi ben a ese home. Queríalle ben de verdade. Mas miraba por ele, estaba pendente dele. Queríalle ben, sí. Non me dá vergonza porque me vai dar vergonza quererlle ben a unha persoa. É que iso, ao contrario, iso é moi bonito. Serei eu tanto... Que pasa? Que ao mellor o ti ao ver isto, o querer fui... Non, a ver, ou sigues... Alba, eu serei tan tonta de botar cerca de 2 anos cunha persoa que non lle quero ben. Non. Alabadiño sea Dios ben, será el, porque non ten mellor que facer, pero eu teña abondo de que poñer a irmán na vida. Daquela eu queríalle ben, claro. El a min non, Cona. Non. As cousas como son. Non, porque se a vergonza de ti non che quero moito. Pero, hostia, eu non sería capaz tampouco de estar cunha persona que me avergonzo dela. Non? Eu non entendo. Eu, a ver, que a entrevista é túa, pero ao final... Se o paisano nunca lle falou a nadie de min, claro, era a pandemia, tampouco... A pandemia tampouco non é unha excusa como para non falar de ti, non? Xa se poñía a cousa ao xeito, porque como xa non se pode facer nada, xa non podes ir aos sitios. De feito, eu non teño vivencias con esa persoa. Xa, porque cadrou nesa época... Xa, aí. E ti crees que o mellor se fora en outra época diferente, a relación sería diferente? Ou non? Eu creo que se fose noutra época xa non miraría para min. Aquel viña ya caído. Non se podía ir aos concellos do lado. Cadravas a man, ou que? Había que xogar na casa. Joder, pero isto é moi triste. Este paisano, non sei quen é. Se queres vir aquí a dar a túa opinión. Nadie sabe. Pero esa idea de que me preguntan a veces, non? Si, tiven, non? Porque é sempre como non era nada. Non, é certo, eu tive unha historia con paisano. Pero non é nada, o sea, que significa non é nada? É que depende, que para cada persona saca a chuleta. Deixo-te porque dixen eu, ao mellor valse a ti para uns monólogos de amor. Sí. Non, eu aí teño moito monólogo de Nuestro Señor, Para explicalo con humor, que a min doiume, claro que me doiu, pero mira, cada un... Ao final... É unha persona que cando que é o que pasou? Que pasou? Gustaba de xogar aos médicos, puxeme en lista de espera e cando me chamou xa un borrero. Era como a Renfe. Vendíache o billete, pero non sabías a que hora iba a pasar o tren. Era como a traballar na conserveira. Se rendías ben na primeira campaña, facíate fija discontinua. Ai, mi madre, o home se non está vindo. Era como as tarifas estas novas da luz, todo incluído, pero sin compromiso de permanencia. Ese é a mellor, hasta o momento é a mellor. Eso se pode aplicar a moita xente. Esta foi moi dura, agora río, pero foi moi dura. Era unha relación tan espiritual que acabou facéndome ghosting. Pero iso foi verdade, o sea, fixoche ghosting en plan de tal? Sí, casi 50 anos, miña amiga.
arreglamos con ghosting total. O sea, así. Mira, sí. 2 anos e así, acabou. Un día non contestou, e xa está. O sea, pero isto é moi fuerte. Pero isto, o sea, isto pasa na xente así de máis edad. A ver, ao mellor só me pasa a min. A min pasou. Hostia. Cun home aparentemente feito e dereito. Non, nin estaba feito, nin estaba dereito. Bueno, de dereito o mellor sono mal. Nesta edad xa non está dereito ningún, que eras ou non xa A está. xente, eu non sei que busca a xente, sinceramente. Eu non sei. E mira, en relación con eso, non? Era unha relación tan espiritual que acabou facéndome ghosting, teño máis. Comezou como un soño e rematou como un programa de cuarto milenio. Oxe, Era tan máxico que me fixo un Houdini. E teño un máis, que non me gusta tanto, pero tiñamos tanta química que acabou sendo tóxica. Non acabou sendo tóxica porque eu así todo sí que son unha muller madura e dixo, bueno, pois... Isto vas me dar para min, que isto vou no guardar, que isto si... A mí gustaríame... Se o faz nun monólogo e patrocinado por Eva Patiño. Como é a... Eva de Patiño, non, teño que meter o nome de... Como era? Xa non me acordo. Saínza Olalla. Bueno, non, isto é moi de Eva Patiño. Sí. Eu fixo un monólogo falando do amor moderno de hoxendía. Eu tiña que haber tido isto. Ai, pero o amor pode Fixo falar un monólogo falando de que para ligar hoxendía, claro, a xente ahora xa non liga a cara. A xente todo é ligar por redes sociales. Se falaba do Tinder, do Instagram, do TikTok. E tú eches Tinder? Non, na miña vida Eu tuve instalei Tinder. unha vez, moito me escanja. Pero eu teño amigas que me enseñaron e dixen, Dios, gustaría metelo só para rirme. Non para ligar, o sea... A mí sempre... É que eu son moi moderna, pero eu para o tema do amor son moi tradicional. Mira, eu instalei-no porque eu teño aí... Teño bastante avanzado un libro sobre amor. É para facer unha investigación do Tinder. Claro, aí onde quero chegar, eu instalei para facer unha... Que especímenes hai? Porque hai... No Tinder vin O paisano. Te imaginas que faz match con el? Non, xa non lle dou like. Sería buenísimo, pero sería buenísimo. E máis quedei con paisanos. Quedei con paisanos do Tinder para falar do Tinder. Bueno, pero a xente normalmente que está en Tinder non queda para falar. A ver, hai de todo, podes non? rascar. Mira, é como no Wallapop. Mira, eu fixo unha comparativa co Tinder como as rebaixas. Ti vas con toda a expectativa do mundo as rebaixas e buscas e ao mellor ali no medio de toda aquela merda hai algo. Depois lévalo para casa. Lévalo para casa, próbalo e dis tipo, que merda compraría ou nada. Na rebaixa está, máis no Tinder está o que sobrou, máis o que xa saliu de fábrica con tara, sabes? As cousas que se probaron e non lle gustaron e devolveron todo. A ver, que joder, a xente que teña Tinder e nos escoite dirá, hostia, bueno, é a miña opinión, vamos a ver. Eu tamén o tiña, e de feito, eu teño me rido moitísimo. E despois diste... É que a mí me parece como moi frío. Os paisanos parece que son orixinais. Que ti eres original? Non, que eles son orixinais no seu Tinder, pero é que son un cliché. Eu as poucas cousas que vi me parecían patéticos. Mas é un cliché. Hai o que fai alpinismo, o da autocaravana, o furgoneta, eu... Hai como varios tipos. Hai o que non se justa e a mellor mete unha foto da espalda ou a foto dunha playa. Non sei que fiar dos que teñen furgoneta ou soñan con tela. Ou os que se a teñen e ademais queren dar o paso á autocaravana. Desconfía desa persona. Fora, estes son como os peregrinos, veñen, fan mal, porque eu o verán pasado coñecín... Mas, hostia, un fulano que en Tinder sube fotos da súa caravana, eu xa me iría a pensar, mima, cantas tipas do Tinder levarías a caravana? Eu xa non iría. Como? Eu ano pasado coñecín a un con furgoneta. Vale, isto é desidental, vale, é que... Isto non iba a contar, pero, bueno, se me ve... Pero que, bien, na furgoneta, ben? O tipo gustábame. Sí. O tipo era feito, sí, un pelo bonito, unha melena bonita. Todos os que teñen furgoneta, a maioría teñen pelo largo, verdad?
os calvos non lle deben vender. No, Van calvo e dille que onde no, vas? ti Onde no, vas? é un requisito... Ou tes pelazo ou... É como o do flequillo das outras, non? Para, pois, se queres furgoneta, tens que ter melena. É que é verdade, é verdade. Pero que é o rollo que están todo o día na playa, non van á peluquería, medro o pelo e teñen un moi rubio e tal. Pois conocín a outro un furgoneta, gustábache me ben, o paisano, a verdade. Non nada, eso non foi a Nada, xa non foi a nada porque eu... Xa non te fiabas. No, porque eu... Un hosting é unha merda desas, cómela unha vez, Pero non a dúas, non. Pero xa teño unha edade, e a min destes non me pillan máis. Era o mesmo cliché. Pero o outro tamén, o seu soño era ter unha furgoneta. Dicir, fuera de aí. Mira, o sea... Ter furgoneta? Non. A non ser que sexas de DHL ou unha cousa así. Repartidor de traballo. Se o que tes é unha furgoneta para ir rascar a caralla á beira do mar, non. Sabes? Non, é que eu quero cambiar a furgoneta, porque non. Quero un auto... Non. Non, eu quero... Non quero... Pero, hostia, a xente que nos estea vendo que tiña caravana ou furgoneta... A ver, non podemos meter a todos o mesmo saco. Pois o que teña... Nin podemos meter a xente do Tinder. Hai xente que ten parexa que a conocido no Tinder, que sí, que pode haber de todo. Pero normalmente, a xente que se mete no Tinder... Eu creo que para buscar parexa, non é? Éche unha cuestión de ego. Ui, cantos likes me dan. Pero, bueno, se alguén nos ve que teña furgoneta, se lle justo, a mí non me fales. Venda a furgoneta. Venda a furgoneta e despois fálale. Despois, se queres, teño as redes abertas aí, mensaxe privada. Mira, para falar de amor e Tinder, eu creo que estaría aquí horas. Porque sí que é un tema que a min sempre me gustou como esplayalo moi. Pero despois volvemos outro día. E falamos solo deso. Falamos un día solo de amor? Solo. Ti vai lle dando e cando teñas así un... que che cancelen algo, a ver se estou eu libre. Porque eu teño moitos traumas. Do amor? Sí. Home. É como que eu sou unha persona que necesita meter todo fora para estar ben. Sona fatal, pero é así. É como... E tes cousa dentro ainda? Buf. Moita. Queres que nos montemos un día unha terapia? De amor. Pero en directo ou en privado? Eu hai cousas que... Eu hai cousas que jamás contaría. Bueno, pero despois cortamos. Eu hai cousas que jamás contén a nadie. Bueno, a mí podes máis contar. Que son miñas e sí que me gustaría algún día soltalas. Porque é como, sabes, quero sacar esta puta mierda de dentro. Pero ti agora estás solteira ou como vai? É como isto, o amor moderno, que non ten nombre. Tes un dos que non ten nome? Sí. Non, porque nunca lle puxemos. Como tampouco... Non, a ver, sí, parexa. Sí. Bueno, estás ben? Sí. Ten cuidado cos traumas, porque... É unha mierda porque os arrastras. Sí que o noto. E proxétalos nas persoas. Sí que... Non, é verdade, Sí que é verdade, sabes, pero... Eu, se queres, facemos un día a terapia, porque eu, aparte desto, eu cheguei a unha comprensión bastante alta co que me pasou, que foi moi... Mira, foi moi heavy, porque ademais eu son o que se ve. Eu ao paisano queríalle ben, eu quero a xente que lle quero ben, teño na miña vida e a que non tal. E o tipo, pois, desapareciu, bueno, a ver, pero estaba ben, porque si que hostia, ni unha explicación. Antes da desaparición definitiva, houve certo contacto, levaba unha temporada que o pobreño estaba sempre mal, eu hasta lle, mira, é que eu son moi burra, pero dixo eu, pero son moi boa, eu son moi boa persoa. El veña que estaba mal e bueno, xa nin comía, eu, pois, se facía algo de comer, leváballe ao choio, leváballe o tupper. E pájacho así. E iba cas amigas por aí a rascar a caralla, eu leváballe o tupper, porque o pobrinho estaba mal. Porque eu queríalle de verdade, eu quería que estuvera ben. Ao final, a ver, unha persona que lle queres, normal é que queres que estea ben. E dixo, Dios mío, eu erguía máis 4 da mañá daquelas, depois viña a casa, despois tiña outro turno de traballo, unha cousa, e eu preocupada por ele. Hostia, desto canto hai? Canto tempo pasou? Desto hai 3 anos xa. E desde que che fixo ghosting, en 3 anos non houve un... Volvemos falar? Sí. Sí. Pero falar. A ver, Alba, Pero pediríache perdón. Non. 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 O sea, eu non sei nin como te atreves a volver a falar con ele.
Mira, eu sou unha persona que me costa moito mellor dar o paso. Pero é que eu falei con ele outra vez porque eu queríalle ben. E a min hasta me parecía... És desas persoas que por moito que te fajan, que No, hai tanto que... No. O que pasa é que esta volta xa non volves a onde estabas. Volves á porta e petas. Naquela podemos ver. Non quedas no mesmo punto. A min gustábame se me pediera perdón e dixese pois a verdade é que non o fixen ben. Que dixese, ti és moi boa tipa, joder, Eva, eu a ti queríache ben, pero, bueno, despois non souben resolver para marchar. Eu quedaría tan contenta. Si, só con eso. Porque así tens que dicir, non lle importei nada. Vai, por Dios, eu levándolle os tacos. No, pero seguramente que sí, pero hai xente que non sabe expresar ou non sabe... E diste, joder, eu levándolle os tacos, preocupándome del, toda a cousa, e ter que dicir, eu non lle importei nada. Eu daquelas madrugaba moito. Seguramente que sí, que lle importabas, pero non soupo. Tiña tantos problemas, e ele empezou con que estaba mal, e eu, como son como esas vellas de toda a vida, que quedo para o final, non sabes? Eu, bueno, vai, Dios mío. E despois, as poucas veces que falábamos, estaba tan ben. Depois xa non nos víamos, estaba tan ben. E dicía eu, vai, por Dios. A ver, é que... Pero non, agora cando me estás contando, que me estabas dicindo, me acordaba unha frase que dicía, é que eu son boa persona, Te das de cuenta que canto máis boa eres, peor. Eu considero-me boa persona. Que seguramente que na vida fixen moitas cousas mal, como todo o mundo. Pero eu sei que me considero boa persona. E houve momentos da miña vida que dixen, gustaríame ser mala. Porque seguramente que me iba mellor. Canto máis malo eres, o que eu vexo. E digo, pero este é malo e vaille ben. E intento, digo, pero non son capaz. Vai, despercecho a ti, así por riba. Non. A min, mira, hai xente cando... Esa inmadurez... É como que canto máis das, peor, sabes? A ver, é inmadurez. E ti tes unha... Un diola con 50 anos eres inmaduro. Sí, é con 70 tamén. Deixa o coto. Ti tes unha relación destas que unha Renfe, non? Che vendo o billete, pero... Sí. Non sabes para onde vai o tren. E ti, pois queres lle ben á persoa. E ti sabes que iso pode acabar. Calquera relación pode acabar. E a ti non che gusta o que está pasando, desapareciu, non che dou unha explicación, e despois mandouche dali a un mes un WhatsApp para ver que sigues por aí, empezan a facer... Se estás viva. Ti se os deixas, é como cando abre a manjeira, pero non a tremas. E vai... Van a merda toda, porque despois dis, claro, dis ti, pois, a ver, a min parecíame unha boa persoa, se non estaría con ele. Bueno, pois, a ver se me amosa aquela persoa que eu lle quería ben. Claro, que ti conoces. Non, faiche outra merda máis. E dis, bueno, pois é o que hai. Eu moitas veces cheguei-me a plantear, dixen eu, a min porque non me gustan as mulleres. Pero digo, ojalá me gustaran. Pasan cousas igual. A ver, seguramente, pero que nos entendemos mellor. Eu creo que unha relación de dúas mulleres, polo menos, porque temos a mesma maneira de ver ou de pensar ou de... Os homens son moi sencillos. Porque nos educan-nos para coidar, eso xa o traemos de base, eles non, eles están educados para que sempre os coiden, poden ser máis irresponsables. Pero eu non quero ser unha nai nunha relación. Que ese é o conto, porque xa agora non, maduraches, estás unha edade e dis... Unha nai en plan, é en educar, eu teño 2 fillos e educo os meus fillos, eu non teño por que educar a máis xente. Queres un compañeiro. É un compañeiro... Que te faga a vida máis fácil, a mí se me vas a fazer máis difícil, como había un programa que era Nest, o do autobús aquele Nest. Non, é que non, pero, bueno... Está a cousa moi jodida, Eu non teño gana. Vámonos a rir un pouco xa para cerrar, que non sei o tempo que levamos aquí latricando. Moito. Cando haxe que volver, volvese, Dios mío. Aí teño como un xogo que lle fago a todos os que veñen, que se chama Escolle e Sufre. Vouche dar 2 opcións e tens que escoller unha, vale? Ti pensa ben, Imagínate, escribir un blog diario en castelán para o Carballo Interplay ou dar cursos en TikTok en galego normativo para a Xunta.
o blog en castelán, o Interplay, que non me chaman. Non che creo. Farías antes eso? Antes que vídeos en galego normativo para a Xunta, sí. Farías un blog en castelán para o Carballo Interplay? Por Carballo Interplay, ademais, sí. Ainda por encima, despois de todas as que che chamaron. Ti metes os huevos. Ves huevos? Metes uns ovos de carallo. Sí. Pois xa sabedes. Si agora, imagínate quando che chamo. Ao mellor chámame para facelo en castelán, porque ademais como é un festival que é para toda España, pois haberá que facelo para que entenda todo o mundo. Pois mira, se te chaman avísame, non para ir, pero por sabelo. Se me dan 2 entradas imos xuntas. Se te chega a dar, eu ainda estou esperando polas miñas daquela de... Ao mellor son para o do ano que ven. Claro, seguramente. Ainda sobrou cartos para o ano que ven para facelo. Ser community manager da conta oficial de Feijóo ou facer un podcast en castelán con alguén que che caia mal? Community de Feijóo. Sigo dicindo que ti lle metes uns ovos. Community de Feijóo. Molaríame des, sí. Sí. E levarlle as redes sociales e todo. Sí. É como levaría as redes de Feijóo? En plan humor total. Troleando un pouco de vez en cando, porque a que escribes ti. Contenido de pacotilla. Unha rede de pacotilla para un político de pacotilla. Aí está ben. Me parece moi ben. E agora a última sería aceptar un premio do Consello, pero ter que agradecelo en castelán, ou rexeitalo en directo por non deixalo facer en gallego e quedar como a tula do gallego para sempre. Rexeitalo en directo. De feito, eu xa non vou andar, pero sí, rexeitar sempre un premio. Así, en xeral, na vida. Ainda que quedaras da tula do gallego. Bueno, xa quedastes un pouco de tula en algún sitio. Sí, creo que me prestaría en plan... Pois non quero, e toda a merda. Meteme nos huevos. A min prestaríame, é que eu se me dan un título de algo e teño que facelo en castellano, xa de que era o título, de que me van a min dar un título. Eu falo moi ben o castellano. Eu non. Eu sí, porque traballei así en compañías nalgúnha multinacional, pero tamén españolas, e tens que usalo case a diario, porque tens que estar sempre falando ca central e tal. E cando colle fluidez falo moito mellor, eu falo o castellano moito mellor ca xente de Galicia que lo aprendió de su madre, non sabes? Entonces, te lo hablan así. Yo lo hablo así. Porque, claro, pero eu... Claro, que eu nunca na miña vida usei o castellano. Pero eu como... Eu teño 35 anos e levo 35 anos falando en gallego e no único momento que falo castellano é no verán, cando ven xente de fora, e antes, cando era pequena, por esa costumbre que che metían de que cando ibas ao médico había que falar en castellano, non porque o médico non entendera, era como porque o médico era unha persona superior e o castellano era superior. Menos mal que eso foi perdendo, o médico lle falo en gallego. Eu falo a todos, pero polo traballo si, e daquela a min pásame a do neofalante. O neofalante fala mellor que a min, porque non ten erosionado o idioma de vivir toda a vida, pois deixas de usar unha palabra, colles, empezas a decir, en vez de coitar o cuchillo, porque, sí, deturpase a maneira. Sí. O neofalante empezou a falar galego e xa o fala, pois a min co castellano pásame do neofalante, como son neofalante de castellano, falo con moita corrección, con perfectamente os verbos compostos e tal, eu aí fatal. Sin te decir las cosas, sabes? Así, sin andar cambiando de sitio. Que lle pasa moito á xente daqui, que a mí parecíame super bonito. A xente que fala castellano, non, os que falan castellano, pero teñen os galeguismos e te fechan la puerta, pétame cando llegues. É que como que fala gallego, que lle mete castellanismos e cando non falas castellano, pois é o que terse. É moi chulo, mira, bilingüe. Nunha cabina na Coruña, alguén lle quedou así un cartón e poñía ali Juan, pintor, o teléfono e poñía es moi barateiro. Pero eso é moi noso, e a mí está parece guai, claro. A mí encántame. Que está moi chulo que
a xente falaba o castellano Pero con lle eses metía- galeguismos que é o que diste, que non sabían nin que non era unha palabra en castellano. Claro, telo tan interiorizado. Pero a que mí te eso das non me conta. pasa, porque eso pasáballe precisamente á xente que na cidade educábanos en castellano, pero os pais foran da aldea e daquela tiñan esta atrapallada, que a mí gustábame. E a mí non me pasa eso, eu falo moi ben o castellano. O acento sí que ben se ve dende... Un día estaba en Madrid nunha... A ver, o acento non se pode... Un día estaba en Madrid nunha reunión de traballo e viña xente de toda España, daquela estábamos presentando e nun momento dado estaba falando e tal, e digo, no, porque yo soy gallega, según iba falando, e pa que o dis? Pero xa se nota. Pa que o dis, se che nota cando dis hola, que xa non dis hola, que dis hola. Xa se che nota que eres gallega, Dios mío. Xa. Pero bueno, eu por si acaso. Sí, hai que tal. Pois, bueno, este era un xogo que eu fago a todo o mundo. E agora, isto é como... Que Feijóo me chame para levarlle as redes. Ai, sí, por favor, se nos estás vendo tamén. Sí, que non Feijóo ven. Vamos as dúas, eu fago as fotos e ti escribe os textos. Pois este é como un xogo en plan xa final para acabar a entrevista, que son como unhas tarjetas, van a ir aí un pouco a suerte. Isto sí que non está preparado, isto as preguntas sí, pero isto non. Son preguntas así random, podemos decir random. Random, pregunta random para a señora Para a random. señora random. Entonces vas a coller unha tarjeta, pero hai que poñela tal. Vas a lela e... O que salga isto, non Está en está... castellano. As tarjetas están en castellano. Ai, que ben. As tarjetas están en castellano, podela ler como está, podela traducir, podela decir en inglés ou... En inglés, non. O que ti queiras. Collo unha. Colles unha, lees... A ver o que che tocou. Se non está ben, cambiámola. ¿Cuál es la mayor locura que he hecho? A maior non se pode contar. Ah, entón non vale. E a seguinte? Por que non se pode contar? Vanme encerrar a conta. Non, pero a ver, non. Pero de... Conto xa en privado. Pero dá unha pista. Ai, non. A xente vai quedar No, así... conto xa ti en pero, privado. Pero de que tema é? Dime o tema. É de amor. É de amor, sabía eu. Porque as maiores locuras sempre son de amor. Somos normal, non aprendemos nada. Nada. Mira, eu a maior locura que fixen desde o punto de vista da sociedade ten que ver co laboral. Eu creo que a maior locura que fixen, que tamén a fixen por amor, que é moi bonita, foi deixar o traballo con 30 anos para criar. Eu era unha persoa, ademais, que na Costa da Morte estaba moi posicionada, e durante un par de anos seguironme contactando empresas que non vas volver a traballar, joder, queríamoste con nós. A min iso me jode un montón. Eu era unha Sabes por qué? Porque ti deixas o teu traballo para criar, non? Entendo que para cuidar, bueno, fillos tal. Sí. Non pensas volver a traballar? Esa pregunta non che jode porque estou traballando. Sí. O sea, criar fillos e traballar. De feito, eu cando volvín traballar, lembro en Madrid, na central, a primeira vez que fun á central, que todo o mundo tiña que contar como chegou á compañía, non? E eu contei en que cousas traballara, nun momento dado dixo, e despois estiven 10 anos criando, estuve dedicada á crianza, como sexa, estamos aquí presentándonos compañías que buscan un perfil humano tamén, pois isto é unha parte moi importante da miña trayectoria, daquela, pero é unha locura nunha sociedade onde ao final estás asumindo un rol que se espera de ti como a muller, e son eses descolgaste do laboral e sabemos o que pasa. Esa quizá foi así como unha locura que logo conecta ca seguinte. Pero arrepínteste deso, non? Non. Non. Non quero dicir que non houbese momentos nos que estás aí e dis que fixeches, que vai ser de ti. Eu cando xa sabes que te queres divorciar e dis, pero ti meteches aquí e agora fodido volver, non? Pero non me arrepinto para nada e creo que a relación que teño como nai e a admiración que percibo, non? De nai que é referente e que ves que te admiran. Eso é moi bonito. Que,
é a recompensa, que igual outras a teñen, non digo que non, pero é a miña recompensa. Admíranme. Conectado con isto, chega un momento no que volvo a traballar. Foi unha revelación para min. Eu entendín a grande profesional que fun cando ao volver despois de 10 anos eu tiven 3 ofertas diante e podía escoller. Evidentemente, empezando desde baixo, na compañía. Eu sempre traballei en departamentos de ventas, marketing e tal. E arranquei aí, estuve como 1 ano e medio. E pouco antes de que nos confinasen, eu estaba buscando traballar. Naquel momento, a mí, National Nederlande, ofreceume abrir en Carballo a oficina para poñerme de directora. Ostras! Confínanos e tal, eu digo, é que eu non quero un traballo executivo con responsabilidade, non quero volver ter xente ao meu cargo, porque me preocupa que esa xente estea ben, e eu vexo o que fan as compañías, que isto poderías falar, non? E daquela empecé a traballar nunha empresa de limpeza. Que non ten nada que ver. Fun... E seguro que máis feliz? Encontrei, digo, joder, pagan por isto, que é... Que é duro, pero é fácil de facer. Fago todos os días na casa. Bueno, a ver, que eu metime nunha nave, mopear unha nave, uns traballos aí, barrer por fora, pero dicía, isto está ben, podo ganarme a vida con algo, e empezou a deixarme a cabeza libre. A primeira vez que eu era festivo, acórdome, era mércores, era festivo, erguime pola mañá, e ao ir polo pasillo, pensei, é festivo e a min non hai nada que me preocupe. Hai un de proseguro ali, eu que sei, se lle pasa algo á nave, sabes? Poder disfrutar un pouco diso que non tuveras. E aí tuve un conflito moi grande, foi unha locura, porque dis, a ver, directora da oficina aí, que isto, imagínate, en Carballo serías a directora de... É unha zona moi boa para os produtos. Eu traballei moito con fondos de inversión, é unha zona moi boa para iso. Porque hai cartos, e pillas toda a zona, Santa Comba, Matarico. Sí. Terra de... Sí, toda para... E a xente do mar, hai xente con moito carto. Queres ser aquí a directora e tal? É como debatirte entre un traballo moi bo tal, pero con moita carga, moita responsabilidade, ou un traballo mellor que non é tan bo, pero que van a ter tal... Pero foi unha locura, porque eu só entrei a cubrir vacacións... Que habrá xente que llo explique se non entenderán, estás loca. Pois vais á locura. Aparte que eu fui cubrir vacacións, era, pois no verán, voume ganar a vida así, e vivín moitos tempos de moita incertidumbre, de non sei que vai ser de min. Pero con a certeza de que eu sempre podería candidatar a un traballo en ventas e que teño un currículum e que mo van dar. Dicía, pero eu aí non quero volver. Non quero volver a ese traballo. Agora traballo na xunta de interina na categoría de limpeza cociña. Levo xa moitos meses que sempre me chaman para as cociñas. De axudante de cociña, que é un traballo de picar patacas e cousas así, que me gusta moito. Pero estás feliz? E non sei que vou facer da miña vida realmente, voume ganar a vida, pero... Parecémonos moito. Sí que foi unha locura. Foi unha locura porque, se o miras desde o punto de vista social, non? A ver, tía, eu creo que o tipo este co que eu estaba. Doulle vergonza eso? Eu creo que sí. El coñecido meu era unha ejecutiva... Podes saber a que se dedicaba ele? Non. Pero, bueno, é máis categoría que a min, sí. A min eso de... Penso que a xente que se categoriza por o mellor un traballo, un estudio que se cree mellor, a mí me dá moito asco. Porque eu deime conta, despois, non pensei no co tempo, é doloroso, pero mira, cada un... El cando me coñeciu era unha ejecutiva, acórdome que marchaba pos collares. Pero ti, ao final, te enamoras da persona, non do que traballa, nin onde que... Bueno, pero se non se enamoraba da persoa, pois... Eu creo que sí, e despois, durante a pandemia, foi que eu entrei aquí, eu pensei, isto é algo... Pois se non perdeste, te xo xa non perdestes nada, ganastes. Vaya por Dios. Pero isto foi duro pensado. Sí que ten que ser.
E nada, agora son interina da Xunta, a única relación tóxica que quero ter é a de estar aí esperando que me chame a Xunta. É como o maromo tóxico, pero bueno, pero sales adiante na vida, sabes? Sí, estou moi contenta, estou en máis listas, claro, estou en listas de C1, como as de inspección de carreteras, inspección de transporte, cousas que non se moven como as de limpeza. Claro, ti estás aí na lista e algunha vez pode surgir que te chame. E non sei que vou facer. Bueno, parecémonos moito, porque eu tamén sinto-me así, non sei que vou facer ca miña vida. Eu a veces sinto-me así perdida. É unha bonita maneira de acabar, verdad? Estamos moi perdidos na vida e... Estamos improvisando e... É o que surja. Bueno, que tal che parece deixalo así? O de... Estamos moi perdidos na vida. Que surja, que salga o que teña que salir. Eu confío moito na vida. Eu creo que ao final os camiños... A veces empeñámonos en buscar algo e a vida che acaba poñendo outras cousas por diante que non te esperabas e son mellores. Sí, eu tamén confío. Eu desde que teño ese pensamento que digo unha frase que me aplico moito que é todo pasa por algo, vaime mellor. Non me agobio tanto. Se ten que ser así, é por algo. Sí, aparte, eu teño un vídeo onde eu falo, non? A religión da esperanza, ter esperanza en ti, en que ti estás aquí e vas facer cousas e vas ir saindo, non? Como eu, pois non quero ser executiva, agora vou aquí, estou 3 meses aquí, vou andando, vou-me anotar nas listas da Xunta, chamaronme, pam, pam. Ir vendo, non é estar sentada esperando que pase, senón que ti vas facer as cousas. A vida, hai unha frase moi boa, non sei se é boa decir ben, que a vida é o que pasa mentres ti estás esperando que pase algo. É que sí, é que... Mentre ti estás esperando, mellor que che chamen para un traballo, a vida xa está pasando. E de feito, eso de estar aí sempre de cara a cando che vai a mellor e tal, nunca vai haber un punto. O real, as cousas reais e verdadeiras non esperan, pasan. E se estás, vale. E se... É como o tren. O do tren, iba a che dicir... O tren pasa, ou subes ou quedas na estación. Sí, pero as cousas reais e verdadeiras non esperan, non pasan e están pasando. E xa está, vívelas e punto. A esperanza en ti, en que como estás facendo cousas, ti vas a ir adiante. Isto, dicho calquera vella de ben da volta, é filosofía, vamos. Da vida. Pero que sí, totalmente. Pois moi guai, gustou moito a entrevista. Eu tamén pasei moi ben. Temos que, seguramente, seguiremos falando horas en privado. Contoche as cousas que non se poden contar. As cousas que non se poden contar aquí, quedou un mensaje aí para todos os nombrados se queredes vir aquí a... E despois, se queres un día falar de amor, e despois quedeste inspirada tipo aos teus monólogos. Veña. Patrocínoos. Trato feito. Bueno, pois, hasta aquí canta claro, é o que dixo en todos os programas. Hoxe nunca mellor dito, que é unha frase que se di moito en Fisterra, que é que chovan lanzas. É que chovan lanzas. En Fisterra decimos, é que chovan lanzas, porque despois disto, seguramente van a chover moitas lanzas, pero aquí estamos para recibilas, non? Non temos problema ningún. Bueno, Rediola, ainda non nos matou ninguna lanza. Pois eso, hasta aquí.